O Cisne precisa da axuda de todos os pontevedreses. O club arrancará nas vindeiras semanas a tempada máis emocionante dos últimos anos na máxima categoría do balonmán español. E para facelo necesita que toda a afección se una á súa nova campaña de abonados. Desde fai anos o Cisne é un referente dentro do balonmano non só de Pontevedra, sino en galego e incluso dentro do Estado, polo seu bo facer e pola cantidad que ten, polos resultados que vai acadando. Pero todo eso, todo ese traballo, toda esa forza e ese ímpetu que se ven dando dentro da directiva e dos xogadores necesita unha masa crítica que os empuxe, non? que os arroupe e que faga que o club pode seguir crecendo. O que queremos transmitir é pedir a colaboración de toda a xente para que de alguna maneira se impliquen no noso club e podan eles tamén participar nesa formación dos chavales, non? Por eso decimos, faite socio e moldea o noso futuro. É dicir, colabora con nós e axúdanos a seguir crecendo nesta historia. Non sabemos o que duraremos na élite, o que temos claro é o traballo que levamos feito atrás, que nos están levando a conseguir estes éxitos. Tras conseguir ascender á Liga Asobal, o club pontevedrés quere seguir medrando. Por iso, ante a incerteza do que acontecerá nos vindeiros meses nos pabillóns deportivos, o conxunto branco asegura que fará todo o posible para que ninguén se quede sen ver aos seus xogadores nas pistas. Nos entendemos que nesta situación unha das medidas máis lóxicas é favorecer a divulgación, a difusión por medios telemáticos de calqueira evento, sea cultural, sea deportivo, porque se reduce moitísimo os aforos e as complicacións que teñen que facer os organizadores. Entón, un pouco neste sentido, estamos en medio desa guerra coa Asobal e cos dereitos, pero o que a nós nos gustaría para poder explicarlle aos nosos socios ou aos futuros socios, que a xente que está interesada en participar deste proxecto, pero que a día de hoxe non sabemos moi ben que dicirlles, é que estamos loitando, peleando para poder retransmitir por unha canle propia ou por algún medio eses eventos. Co obxectivo de atraer a unha gran cantidade de xente, o Cisne decidiu non subir demasiado os seus prezos. De feito, as cotas van dende os 30 euros para os juvenís ata os 95 para os adultos. Ademais, tamén hai abonos familiares e carnés de simpatizantes. É que é moi importante que tengamos o apoio da cidade. Volvo a recordar que somos un equipo feito aquí, un equipo con 11 xogadores de la ciudad, con el resto de xogadores galegos e que verdadeiramente é un caso único na división que vamos a xogar, non? Entón, pues eso. O Cisne ten xa todo preparado para que esta sexa unha tempada histórica e agora soamente necesita o apoio de toda a cidadanía para seguir mantendo vivo o soño de xogar en Asobal.